vamos dar a palestra, convidamos a Francesca Caramés, xa estivo outras veces aquí no Centro Social, e basicamente por o interés que nos suscitou a investigación que está levando a cabo sobre a revolución de 1846. Obviamente, creo que é un aniversario valioso e aparte que é 179 aniversario da historia, pues parecemos que era unha oportunidade como para coñecer un pouco este momento histórico que foi minimizado tradicionalmente pola historiografía oficial e cando non directamente apagado e nada, ele é profesor de secundaria, investigador e nada, pues sen máis Muchas gracias por convidarme a falar aquí sobre este tema. Agradezo profundamente porque é unha cosa que nos asesiona muchísimo, tanto máis asunto, máis liberación mental de dato, como un peso que hai que irse e vamos. A presentación que fixe, unha presentación así padrón, que adaptei para a Coruña, está articulada a partir destes puntos. O primeiro é os problemas da bella narrativa historiográfica, o segundo, o contexto histórico xeral, despois do pronunciamento da Revolución Popular, independencia, internacional, resistencia, as conclusións. A Revolución de 1846, o relato maioritario que temos agora mesmo, o relato académico, é un relato construído a partir do libro de Xosé Ramón Barreiro de 1977. No que se prima, sobre todo, para poder armonizalo coa historiografía española, a parte do coñecemento militar. O que estudamos na escola é os mártires de Carral, estudamos a Solís, e se buscamos na Wikipedia en español vai nos aparecer o levantamiento de Solís. Non vai aparecer nada, prácticamente nada, como moito como folclore, da parte máis galega. Entón, o primeiro punto que imos ver é cales son os problemas que confronta esta visión do asunto. E como ides ver, son bastantes. É porque nós queremos facer unha nova acheja. Avanza. Estaba pensando. Ben, este texto que tenes aquí é de Justo Beramendi, de Provincia Nación, un libro fundamental para entender a historia do nacionalismo en Galiza. Di o seguinte: dice que a reivindicación descentralizadora é moi firme no primeiro provincialismo, o que corrobora a nosa idea de que no fondo non era senón un movimento subsidiario do liberalismo español. Beramendi xustifica esta idea de moderación absoluta, de tímida reivindicación regionalista non, provincialista nun mal sentido, de provincia, de exaltación localista, se queredes, exacerbada das cousas propias, pero non para nada de articulación política nin de reivindicación nacional. Ben, cal é o problema? Este é unha continuación do que di el. Esta xunta, a xunta que se monta en 1946, sabedes que o movimento de 1946 ten un pronunciamento inicial dos militares e despois, o 15 de abril, confórmase un órgano de goberno galego, que é a Xunta Superior de Galiza. Esa Xunta Superior de Galiza aproba moitos decretos, legisla, fai unhas declaracións bastante contundentes. Temos que diferenciar desde o principio unha parte militar, que é unha parte militar progresista española, como a de todos os pronunciamentos, ou a maioría dos pronunciamentos que hai no Estado español nese momento, e despois un componente civil galeguista ou nacionalista que aparece nese momento, e por último tamén a maioría de xente que apoia, imos ver despois, que son xente que está pasando unha situación económica moi amolada e que se volca con esta reivindicación. Ben, esta xunta que se crea o 15 de abril, di Beramendi, esta xunta anuncia unhas medidas de goberno que non hai nada especificamente provincialista, ao contrario do que acontecía en ocasións análogas en Cataluña. Ninguna medida descentralizadora, ni sequera pon en cuestión a división provincial de 1833. É dicir, Beramendi está dicindo que esta xunta de 1846 non di nada galegista, nin di nada regionalista, tan sequera, nin quere descentralizar absolutamente nada, que é simplemente un pronunciamento máis e que é unha xunta como calquera outra. Ben, isto de Beramendi de provincialización, cal é o problema? Este é o manifesto da xunta articulado que se aproba o 15 de abril de 1846. Fixaron no primeiro artigo: se declaran nulos todos os actos del gobierno de Madrid desde el día 2 del actual. Segundo, todas las juntas existentes en Galicia o las que sucesivamente vayan constituyéndose quedan declaradas auxiliares desta superior. É dicir, como vai descentralizar a Xunta de Galiza se asume ela o poder soberano e anula os actos do goberno de Madrid?
non é que pida descentralizacións, é que ela mesma asume todo o poder soberano sobre o noso territorio, é dicir, proclama na práctica a independencia. Ben, máis problemas. Este texto de aquí é de Ramón Villares, que é catedrático de contemporánea tamén de Santiago, como anterior, despois do pronunciamento do coronel Solís en Lugo e da derrota das súas tropas na batalla de Montouto, Cacheiras, o 23 de abril daquele ano, foi tamén un episodio verídico lembrado durante moitos anos como os sucesos de Carral, e que medio século máis tarde, é dicir, 50 anos despois, comezou a ser definido como unha xesta patriótica galega ao seren vistos os seus protagonistas como da Isla Liberdade galega, de vítimas dun pronunciamento militar español, pasaron a ser mártires dunha idea galega. É dicir, que está dicindo Villares? Que non se fai asociación entre reivindicación nacional galega e levantamento de 1846 ata 50 anos despois, que se confunde ese pronunciamento que tivo lugar aquí con nacionalismo. Nesta liña, tamén lo di Carlos Barros, en Mitos da historiografía galleguista, el pretendido independentismo gallego do levantamiento ya ha sido desmitificado por la investigación. É a cita que fai do libro de Barreiro de 1977. Problema disto. El Imparcial, 7 de maio de 1846, a prensa. É o corresponsal dun periódico madrileño que se chama El Imparcial e que está en Compostela. Álzase unha nueva bandera e é la independencia de Galicia, aislada de las demás provincias. Un periódico titulado La Revolución, que é o boletín do goberno galego de 1846, en que se evocan os recuerdos de Polonia, Italia, Irlanda e Turquía. Polonia, Italia e Irlanda son as tres nacións referenciais, os tres movimentos de liberación referenciais nese momento en Europa. Polonia está loitando por a independencia contra o Imperio Ruso, Italia está intentando unificarse a loitar contra o Imperio Austrohúngaro, contra Francia por a independencia, e Irlanda está loitando contra a Gran Bretaña por a independencia. Compararse con elas é equipararte, é di o corresponsal, como si fuese posible compararlas con Galicia. En medio de estos sueños de independencia de Galicia, al alzamiento se le llama nacional, es decir, está flipando. Resulta que o que empezou como un pronunciamento, estes galeguistas que se acaban de meter aí, non só falan de independizar Galiza, senón que ademais chamanlle nacional, a pesar de que está circunscrito ao territorio de Galiza nada máis, que non tivo con o resto do Estado. Ben, outro texto. Este é tamén de Barreiro. Aquí di que Faraldo, que é o líder da revolución, é un mito totalmente prescindible. E, por exemplo, Faraldo era un joven de precipitadas lecturas, de síntesis forzadas, con predominio de sentimientos sobre a razón. Fixémonos no cuadro colonial, tamén se lle aplica ás mulleres, de son irracionais e sentimentais contra a racionalidade masculina ou imperial. Faraldo escribe entusiasmado pola última idea que acaba de ler, pobrinho, parvo perdido. La fragilidade ideológica, aunque llamativa e espectacular, de Faraldo. Ou, si Galicia necesitó el mito de Faraldo un día, hoy ya le estorba. Estudiou Barreiro no libro dos 37. Problema disto, el español, 29 de 4 de 1846. Quen é o líder da revolución? Andan en el ajo febriciantes cerebros de los redactores del Nunca Bien Ponderado por Venir Gallego, que é o periódico dos nacionalistas dese momento. El secretario de la Junta Provisional de la Patria de los Suevos, con retranca, es el señor don Antolín Faraldo, que después de haber dicho abajo reglas, escuelas y maestros, ni por venir, prosigue ahora queriendo echar abajo otra porción de cosas. Menos el espíritu del provincialismo, que a fuer de buen progresista y radical y humanitario, proclama en altavoz como remedio a nuestros males. É dicir, quen é o líder da revolución que se identifica con claridade? Quen é o secretario? Faraldo. Outro problema. Un dos problemas tamén de Barreiro. Barreiro nega rotundamente o que dicía Castelao sempre en Galicia, que é unha tradición do galeguismo, que Faraldo, no ano 43, no levantamento que hai contra Espartero, propuxese a independencia de Galiza. Era algo que viñan dicindo os nacionalistas desde finais do século XIX. E Barreiro dedica páxinas e páxinas e páxinas a decir que iso era mentira, que era imposible que naquele momento a ninguén se lle pasase pola cabeza propoñer a independencia de Galiza. Entón, este é tamén do levantamento de 1846, negando rotundamente, e incluso chega a decir, conviene que todo ello purificar de la historia de Galicia este error, es decir, borrar esta equivocación que cometeu Castelao, que cometeu Carrera Aldao e cometeron varios galeguistas anteriores. Problema desta afirmación, el reparador 25 de xullo de 1843. Se dice, xusto 4 días despois desa reunión de 1843, que todo o mundo decía que pasara iso. Se susurra, se dice, reunirán por este medio un número considerable de una fuerza que se susurra disponen para proclamar la independencia de Galicia. 19 de xullo, 1843. É dicir, outra vez, outra equivocación máis.
E agora imos coa base de todas as equivocacións da perspectiva actual. Todo canto se sabe, todo canto producen intelectualmente nos últimos anos, a partir do libro de Barreiro e antes, sai da idea de que o primeiro testemunho, o primeiro relato que temos, que é do propio ano 1846, que é reseña de los últimos acontecimientos de Galicia, que está escrito por Juan do Porto, que ese Juan do Porto era un nacionalista, era un pseudónimo dun nacionalista. Vémolo aquí, isto é del levantamiento, é do libro de Barreiro 77, el levantamiento como independentista é unha idea que parte de do Porto e Tetamanci, son os artífices desta interpretación. Tetamanci é un galegista que finais do 19 que fai outra versión tamén, outro libro de investigación sobre o 46. En un exceso de euforia nacionalista, afirmar que en 1946 se trataba de la reconquista da independencia regional. É dicir, a partir do punto de partida da teoría, da hipótese que teñen eles ata agora, é que ese primeiro libro, que está escrito no propio ano, está escrito por un nacionalista e que estaba exagerando, que se veu arriba e que exagerou. Problema disto. Bueno, para poder justificalo, din que ese personaxe é un pseudónimo, que é un pseudónimo de Rúa Figueroa, posiblemente foi o autor da obra atribuída do Porto, que é un compañeiro de Faraldo, un membro desta xeración de revolucionarios, ou tamén podemos atopar cando o Porto pseudónimo que nos atribuyen a Vicente Cociña, outro galegista amigo de Faraldo, e outros a José Rúa Figueroa. Estudiou tamén Justo Veranelo. E estudiou Tetamanci, que tamén do Porto pode ser o Rúa Figueroa ou Manuel Cociña, un dos dous. Nun alarde xa de confianza en si mesmo, Barreiro, no último libro que escribiu sobre o tema, di abertamente que nin un nin outro xa. Foi o propio Faraldo o que dictou o libro de Juan do Porto, é o que di aquí, cando na isla de Peniche, na que estaba encarcelado, concluye Antonín Faraldo na obra Reseña Histórica, obra aparecida bajo a autoría de Juan do Porto, é dicir, é un pseudónimo do propio Faraldo. Problema de todo isto. Juan do Porto é un personaxe real, é un abogado de Compostela, que existe, hai documentación dele por todos os lados, que é un escritor normal, e ademais, o libro do Porto, se o lemos, imos ver que lle mete unha caña á parte galegista. A revolución, como vos dixen, ten por un lado os progresistas militares e por outro lado os galegistas civis. Ben, do Porto dedícase todo o libro a poñer a caldo á parte galegista, e de feito, todas as medidas que hai da Xunta, da Junta Superior de Galicia, andou un pouco pródiga e turbulenta, sin ningún arranque de energía, ni nada de notable ni de extraordinario. É dicir, se isto escribise Faraldo sobre si mesmo, estaría mal da cabeza. O que fixamos foi unha porquería. El Gobierno Superior de Galicia, máis que Junta Insurreccional de Salvación, quiso llamarse Congreso de Legisladores. Que lle está criticando? Que se puxesen a facer leis e a legislar como un goberno soberano. O único que tiñan que facer era apoiar a Solís. É o que lle está recriminando durante todo o libro. Os revolucionarios de corazón e de inteligencia, de corazón, hubieran reducido a menos expresión tanto decreto. Lo hubieran simplificado en dos renglones, buscar dinero e armar hombres. Por qué? Porque no 15 temos o que lle chaman a Constitución gallega na prensa española, que toda unha legislación feita polo propio goberno galego. E iso molesta, e o único que tiña que facer era apoiar a Solís. E fixados tamén, como lle botan cara, despois, o de que, bueno, para a Junta Superior de Galicia, pero a Junta Superior de Galicia se vistió por un descuido la toga antes que la espada, y al ir a celebrar sus sesiones al templo de Jano, cerró las puertas para que el murmurio de los pelotones y el choque de los aceros no interrumpiese sus tranquilas tareas. La Junta se creía trasladada al siglo de Octavio, y que el grato céfiro de la paz llevaba el polen fecundante de sus notables y meditadas reformas a todos los confines del antiguo reino, críticos por galegistas, porque están falando de Galiza, que son provincialistas, entón críticos desde unha posición non provincialista. Ou confesemos, a pesar de todas as críticas que lle fai, que en medio de algunos inoportunos decretos, isto está escribindo do Porto no seu libro. Como vai ser un galegista o que escriba isto? Ou como vai ser Faraldo o que escriba isto sobre si mesmo? Ou, por último, isto. A Xunta de Santiago, o día 10 de abril, unha das xuntas revolucionarias locais, anula os actos do Goberno de Madrid, como vai facer despois a Xunta Central. E do Porto, cando está contando, di ignoramos as miras que produjeron unha determinación desa natureza. Di que non sabe por que fixaron iso. É dicir, se fose Rúa Figueroa, que era alcalde, membro desa xunta, que escribise isto, ou Faraldo, que era o líder deles, como non vai saber por que o están facendo? Vale. E por último, hai unha polémica, xa para acabar de culminar isto, hai unha polémica na prensa entre do Porto por un lado e Faraldo por outro, dirixíndose cartas un ao outro. Faraldo di que non ten nin idea para escribir o libro porque non ten información suficiente, e o outro di que sí. Entón, o Faraldo está moi mal da cabeza, escribe o libro e despois empeza a crear unha polémica artificial entre si mesmo,
facéndose pasar por outro personaxe, ou non ten sentido ningún, e todo o castelo que construíron sobre que isto estaba contado por a parte galecista é mentiroso. Aquí temos o primeiro texto hablando de la reseña histórica dos sucesos de Galicia, que va a publicar o señor do Porto e lamentándose que este escritor non poda, por falta de datos, aclarar el misterio que los cubre. Suscribió Faraldo e Romero Ortiz. Lamentándose sus autores que la reseña histórica dos sucesos de do Porto, nun comunicado que envían desde Portugal, exiliados, dicindo que ese libro que vai sacar do Porto non pode contar a verdade. Este do Porto contestándonos. Se ocupan ustedes de una comunicación que fueron secretarios de la Junta Revolucionaria de Galicia, estos señores rectificarán indudablemente su opinión al leer la obra que aluden. Es decir, cando lean o que escribín, daránse de conta que sí que teño información que les din que non teño. Es decir, obviamente, do Porto é un personaxe real que escribe a súa obra de costas á parte galecista. Ben, contexto histórico xeral, para podermos entender realmente o que pasou, despois de contemplar a visión maniquea, por chamarlo de alguna forma suave, o que temos nas aulas. No ano 1846 estamos a piques de entrar nunha gran convulsión a nivel internacional. Hai dúas contradicións que aparecen a finais do 18 e comezos do 19. Unha é a aparición do Estado-Nación, que non existía antes en ningún sentido, e outra é a aparición do industrialismo, do capitalismo industrial. Estas dúas grandes novidades van provocar unha serie de contradicións que van estoupar ao Vesta en 1848. O que se chama a Primavera dos Povos. Aquí temos un mapa de todas as convulsións que se provocan entre o 46 e o 48. Faltan as de Portugal e Galiza, que estarían naquela esquina dali, e explican as cousas que acontecen aquí. No ano 1845 comeza unha serie de malas colleitas, empezando pola peste da pataca, que arrasa Europa. E iso vai acelerar todas estas contradicións, tanto en clave de clase, en clave industrial, coa proliferación do socialismo por todos os lados, como tamén en clave nacional, coa confrontación entre nacións e estados. Estas son imaxes de Irlanda en 1845 porque é a gran fame irlandesa. Iso dai é a Revolución de Polonia, da Galicia polaca, que se dá tamén en 1846, e este é de María da Fonte, que se dá tamén simultaneamente a nosa, na provincia do Miño, en 1846, e que ten causas, esta sobre todo, na peste da pataca, e na aplicación de medidas do nacente Estado-Nación, como por exemplo a reforma tributaria, a reforma dos impostos, e tamén unha medida que era a de enterrar os mortos, en vez de alrededor das igrexas, en cemiterios apartados, o que provoca o estalido inicial de todo isto. A xente, son como os nosos paisanos tamén, quitar os mortos do cemiterio que estaba alrededor da igrexa como toda a vida, trasladaros a outro lado, pareceres moi mal, provoca bastantes conflitos a hora de enterrar mortos, e iso provoca o estoupido, que ten xa unha serie de mutacións moito maiores tamén, e que acaba producindo unha revolta generalizada en Portugal. A de Polonia é moito peor, porque aí choca a loita nacional por un lado e a loita social por outro. Os nobres, que son nacionalistas polacos, intentan instaurar, facer unha revolución contra a Rusia en clave nacional, pero os campesiños, que son os que esperan que os secunden, en vez de facer iso, apóianse no Imperio Austrohúngaro e no Imperio Ruso para machacar os vivos, e acaban levándolle cabezas cortadas aos austrohúngaros dos propios que se rebelaron. Hai un conflito de clase por un lado entre os campesiños e eses nobres nacionalistas, e por outro lado entre os nacionalistas e o Imperio. É moi curiosa. Esas cabezas cortadas que hai por aí son iso, precisamente, nesa imaxe que hai. Ben, a Primavera dos Povos fai que haxa moitísimos procesos de liberación nacional. Esta é unha foto dun meeting artista do movimento obreiro nese momento en Inglaterra. Estas son as bandeiras, son imaxes alegóricas das bandeiras que aparecen por todos os lados nese momento. É un momento de afirmación das nacións e dos novos estados-nación frente aos vellos imperios do antigo régimen. Neste momento proliferan tamén as ideas de reforma social, de crítica ao capitalismo e de proposta dunha sociedade diferente. Estes son socialistas utópicos. Temos ali a Proudhon, a Fourier, a Saint-Simon, a Owen, e este, que é menos coñecido, é Villeneuve e Bergemont. E para nós vai ter bastante importancia tamén. Estas ideas socialistas expándense por toda Europa, é unha crítica ao sistema capitalista. Vanse expandir sobre todo polos portos, por unha razón, porque a partir de 1820 vai aparecer unha nova tecnoloxía que é o barco a vapor. O ferrocarril tarda moitísimo máis en implantarse en Inglaterra, pero o barco a vapor esténdese con moitísima facilidade. Entón, as ideas flúen a partir destes barcos con moitísima rapidez.
Ben, outra idea que aparece tamén é o feminismo organizado. A partir do fourierismo e do sansimonismo aparece o movimento feminista como tal e organizado. Ese é Volquín, este é Jean Daguan, este é o libro de Claire de Mar. É moi importante entender tamén que sae do socialismo este primeiro feminismo organizado con ideas progresistas porque dá debates moi interesantes, como por exemplo a diferenciación entre a liberación sexual da muller ou a emancipación completa das mulleres, que son cousas diferentes. Daquela tiñan polémicas que ás veces poden soarnos moi actuais, como a de certos aliados que utilizan o tema da liberdade sexual para aproveitarse, non sabes? Hai textos que parecen feitos antes de onte. Neste momento aclara ese tema da emancipación completa das mulleres como precisamente unha consigna clara e abertamente feminista. Ben, o conflito nacional, por exemplo, vai seguir os pasos deste señor con unha cara de mala hostia tremenda, que é Mazzini. Mazzini é o que organiza a Xove Italia. É un movimento insurreccional baseado nas sociedades secretas como os carbonarios e que promove unha república italiana. Unha república italiana que non existe porque ten que afirmarse contra a Francia, contra o Imperio Austrohúngaro e contra o Papado. Este movimento da Nova Italia, a Xove Italia, vai se estender, vai se replicar en moitas nacións en loita contra os imperios por toda Europa, vai se poñer moi de moda. Vai aparecer, por exemplo, John Ireland ou Eileog, en Irlanda, vai aparecer a Nova Bosnia, a Xove Bosnia, vai aparecer a Xove Polonia, a Xove tal por todos os lados. Non digo nova para que non cree confusión, porque está falando de mocidade. Curiosamente, bueno, non digo despois. Ben, os nosos nacionalistas deste momento están influenciados por todas estas ideas. Grazas a este señor de aquí, que é de la Sagra. De la Sagra era da Coruña, era un tío moi culto, era un científico social, que escribiu unha historia natural de Cuba superinteresante, e influye a todos estes demais. Chegan aos rapaces, a Rúa Figueroa e a Faraldo, a través, seguramente, de Pío Rodríguez Terrazo, que é alcalde de Santiago, e que vai ser o presidente do goberno galego en 1846. Ben, este señor de la Sagra vai traer as ideas de Villeneuve Bergemont, que é un socialista utópico, vai traer as ideas de Fourier, seguramente tamén, porque tanto Faraldo como os demais falan de Fourier, sobre todo de Fourier, con moita vehemencia, e ademais falan da emancipación completa das mulleres, nas claves feministas, a última que estaba en Europa nese momento. Ben, outra persoa que coñece no momento no que están escribindo nese momento é a Proudhon. Vai ser moi amigo de Proudhon, vai crear Candel, o Banco do Povo, vai ser detido en 1848 en plena baja revolucionaria europea en París, este señor, e tamén vai coñecer a dous tipos que andaban por ali que se chamaban Marx e Engels, e que tamén tiñan noticia todos eles do que estaba pasando aquí e da rapazada que había en Compostela. Ben, isto son noticias que falan, a primeira, en el Eco del Comercio, de que a mocidade de Compostela, bueno, aquí tamén, van crear unha escola socialista, unha nova escola socialista, este grupo de nacionalistas, de provincialistas, que se chaman así, por certo, aclaremos o termo antes de que se me esqueza. Provincialista é como se chama a comezos do século XIX a todos aqueles que fan reivindicacións nacionais. Os que en América, nas Cortes de Cádiz, están reivindicando máis autogoberno para a América antes das independencias, son chamados xa provincialistas. Entón, é enganoso ese termo, eu creo que non é moi apropiado utilizarlo pola confusión que xera, porque realmente o que queren é a emancipación dos seus países, na maior parte dos casos, e que reciben ese nome dunha forma bastante confusa, ainda que eles se identifican con ele. Bueno, aquí está falando de que queren crear unha escola socialista en Compostela, e que hai que derrubar o vello sistema, e crear un mundo novo, e todo iso. E aquí fixamos en El Porvenir, o periódico que escribiu estes nacionalistas de 1845, xa que abertamente se considerarán Euli, Rúa Figueroa e Le Faraldo a defender la emancipación completa mayúscula de las mujeres como uno de los artículos de nuestro catecismo social. É dicir, temos un grupo de intelectuais de rapazada nova que está a última do que está acontecendo en Europa nese momento. Ben, contexto político. Estou me enrollando moito, queredes que salte máis? Vale. Contexto político da época. Estamos nos anos 40, acaban de vencer os carlistas, o réxime español que apoia a reina Isabel II, acaba de derrotar os carlistas. E créanse dúas faccións políticas que son os moderados e os progresistas. Os moderados, nos primeiros anos 40, están alrededor de Narváez, que ese general que hai aí en baixo, e os progresistas alrededor de Espartero. Nos primeiros anos dos anos 40, ata 1843, que manda Espartero. Pero é un ditador cruel e acaba provocando que haxa un levantamento contra ele e que se derrube o seu réxime.
Nese levantamento contra Espartero vai ser en 1843 e cando Faraldo se di que propón a independencia de Galicia, que xa vimos na prensa que sí. Imos ver que esta idea de cada vez que hai un tumulto neste momento que aproveitan os nosos os intelectuais estes para proclamar a independencia, para promover a independencia varias veces máis, é dicir, cada vez que sucede algo que hai un pouco de rebó é como unha ocasión para ligar outra vez neste sentido. Ben, a partir de 1843, no 44, aparece unha nova ditadura que é os moderados de Narváez. En 1845 instaurase a Constitución de 1845 impulsada por ese señor, por Narváez, e vai supor unha serie de cambios moi radicais. É unha aplicación do Estado-Nación ao bruto, como non se fixera antes. Reforma do sistema tributario, que é a reforma de Monsantillán, que nos ver agora, que nos ver despois, cambio do sistema electoral, van reducir o número de participación e van ampliar o que é a construción da engranaxe administrativa do Estado. É dicir, o Estado español actual realmente é devedor desta Constitución de 1845. É a que crea a estrutura, como tal estrutura administrativa do Estado. Toda aquela, había reformas nese sentido, que era a Constitución do Estado-Nación, pero eran moi tímidas, e incluso había bastante anarquía en moitos casos. A partir de 1845 non. O sistema tributario vai unificar os impostos, o de Monsantillán de 1845, e vai provocar que aumenten os impostos indirectos, e iso perxudica sempre as clases populares, e tamén vai provocar que Galiza duplique o que ten que chegarle ao Estado. E ademais provoca outra cousa máis, que é a xente que son foreiros, que son labrejos, que traballan a terra pero non son propietarios, son os que pagan os impostos da propiedade da terra, non os propietarios da terra, o que crea unha situación tremenda. Ademais, eses impostos non van poder ser pagados en especie, como se pagaban antes o décimo ou o propietario da terra, senón que teñen que pagarse en moeda, é dicir, vou ter que vender o meu produto agrícola, expoñerme ás fluctuacións do mercado, empobrecerme, para poder pagar en moeda o que antes podía pagar en material, en produto. Ben, isto é unha afirmación contundente de Barreiro no seu libro tamén, que di: el estudio somero del contexto económico parece indicar que a nivel general no existe una razón que explique la necesidad de una revolución popular. La impresión general, sin embargo, es que no existen razones infraestructurales suficientes para explicar un levantamiento en 1846. Es necesario buscar otras razones. Quer dizer, Barreiro di que non hai razóns socioeconómicas para provocar un apoio popular á revolución, que non foi iso, foi simplemente un pronunciamento apoiado por 4 matados moi politizados de Compostela, que son estes intelectuais. Vale, imos analizar isto un pouco. Se lemos libros que explican a xeira revolucionaria de 1848, hai dos que son moi interesantes, un é este de Horton, que é máis vello xa que a fama, pero xa que ten bastante validez, que era das revolucións. Ou este, que saiu hai 3 anos, ou hai 2, que está moi ben tamén, Primavera Revolucionaria, que Christopher Clark, este é quizáis o libro máis completo que temos hoxe en día. Se lemos calquera destes libros, ou calquera outro que abranga este período, ímonos dar de conta que todos falan de que hai unha crise capitalista en 1845. Entón, é curioso que hai unha crise a nivel global capitalista en 1845, pero a nós non nos afecta. Afecta a Portugal, a provincia de Miño, que está pagada con nós cruzando o río, que é unha das causas da revolución de María de Fonte, pero a nós non nos afecta para nada. O noso é unha barranada que se nos ocurre así fora de contexto. El di, de feito, fai un estudo económico para explicar que non afectan as causas económicas, esa era a súa conclusión, e só analiza o trigo. Non fala nunca da besta da pataca, por exemplo, que aparece en 1845. Entón, ata agora, ninguén falaba de que a besta da pataca, que a de María da Fonte, cruzando o río, sí que lle afectaba, a nós, teóricamente, non nos afectaba. Pero eu descubrí na prensa británica, de Morning Post, unha noticia, por exemplo, hai máis, hai moitas máis. Esta foi a primeira que atopei, a partir de aí, un baleiro. Que lle está afectando a pesta da pataca a Galicia. E despois empezas a buscar un pouco máis, e empezas a topar noticias pequenas que din isto. Bueno, la cosecha, a colleita de patacas, que se perdeu, que non teñen, que é de 12 de 1845, ou despois xa a finais do 46, xa no 10 do 46, a de patatas demasiado escasa e de calidad moi pésima, desgracia que xa extendido tamén a la maior parte da tierra do Lugo, ou seja, afectou-nos a peste da patata. Ben, a fame e o aumento dos impostos provoca revoltas populares. Sabemos que houve motins populares porque, para empezar, la Oliva, 10 anos despois, los motines de 1846 en todos os pueblos del litoral de Galicia, a pesar de falando da fame, el hambre hace mal, está falando como motins pola fame en 1846. Despois temos, no propio 46, un faraldo que non é o faraldo líder, senón que é un faraldo que vive tamén
ali en Betanzos, igual era parente del, que é un zoqueiro, para que se presente, chaman a Benito Faraldo, para que se presente arrestado na cárcel pública desta ciudad, acusado de quimera e motín armado en la parroquia de San Julián de Vigo, é dicir, estaba dando motins pola fame polos impostos. E despois, antes da revolución, mesmo antes, é dicir, en marzo, temos noticias de, hace ya mucho tiempo, que se aseguraba estar próximo a estallar en Galicia unha insurrección para la cual se contaba con alguna tropa. É dicir, xa se vía vir que isto ia estoupar. Estes son Mon e Santillán, os que fan a reforma tributaria, e aquí vemos na prensa que, por exemplo, no Universal, o 4 de marzo, xa se di que en Galicia é absolutamente imposible levar esa medida a cabo, a medida desa reforma tributaria, porque vai provocar moita conflictividade. E despois vemos aquí en El Católico, no 14 do 4, e despois en El Espectador, no 20 do 4, que un dos berros da revolución, xa que está expandíndose como a pólvora e que lle bota a culpa a Mon Santillán, abajo o sistema tributario, é un dos lemas da revolución galega, que aparece por todos os lados, e que lle bota a culpa tanto un artigo como outro a xestión de Mon Santillán co seu sistema tributario. Ben, unha das primeiras medidas do goberno galego 15 de abril vai ser esta. Artigo 5º. Queda abolido el sistema tributario. Todo funcionario público, cualquier persona que infrinja esta disposición será castigado con el cuádruplo de las cantidades que perciba, además de la pena que está sujeto por el artículo 19. O artículo 19 é ser considerado traidor a la causa nacional. Aparece así escrito. Entón é fusilable. Artigo 12, outros dos artigos que aproban estes galeguistas, é toda a sal existente nos almacenes de Galicia se suspenderá al precio de 25 reales la fanega. Que quere dicir isto? Que abaratan o prezo do sal, e abaratando o prezo do sal daquela, abaratas o prezo de todas as cousas, porque é como o prezo do petróleo hoxe. Toda comida, para poder transportala, tiñas que metela en sal. Se abaratabas o prezo do sal, abaratabas o prezo de todo. Entón, outra das medidas é abaratar o prezo do sal. Outra máis, que non marquei aquí, é a de eliminar o que lle chaman os dereitos de portas, que son os impostos indirectos. O que cobraban en cada produto, cada vez que comprabas. Elimínenos tamén radicalmente. Está nunha situación de desesperación, de unha crise alimentaria, o menos que lles compre é andar subindo os impostos ou experimentando con sistemas tributarios novos. Estas medidas que aproban son interpretadas pola prensa española como intencionadamente para xuntar o máximo de xente posible, é dicir, había un público receptivo a que estas medidas fosen aprobadas. Din que a Xunta fai isto para xuntar a cantos máis millón. E ademais, na reseña de Porto, unha das cousas que lle recoñece que fai ben o goberno galego, das poucas que lle recoñece, é precisamente que as medidas de baixar o prezo do sal e acabar co sistema tributario fixeron que medrase o apoio social salvaxemente con, non leo nada, que medra moitísimo entre as clases populares o apoio. Mais que ninguna outra cousa foi o que fixo o medrar o apoio á revolución. Ben, despois, este texto sí que quero lelo porque é moi interesante. É un texto del Católico, a ver se son capaz. En todo el espacio de los 23 días que duró esta campaña de agitadores en el desborde de sus pasiones, no hemos visto cuál era su plan y cuáles las ideas políticas que pensasen sustituir a las que el gobierno tiene planteadas. Agora ben o bonito. Esta bullanga era como lle chamaban as revoltas populares dos obreiros en Barcelona na década anterior. Esta bullanga se reducía solamente a que los proletarios se enriqueciesen despojando a los propietarios y comerciantes de todo lo que poseían. Es decir, que os proletarios lle quitasen aos burgueses todo o que posuían. Esta era a idea que tiñan. Los caudales públicos fueron su presa. Unha das medidas do goberno galego vai ser expropiar o Banco de España. Todos o Banco de San Fernando, que se chamaba daquela. Todos os capitais que haxa no Banco de San Fernando, no Banco de España, as xuntas non centralizándose, as xuntas locais, revolucionarias, vanse facer cargo delas. Se van a utilizar para crear forzas armadas populares, que é unha das medidas tamén que acordan. Los caudales públicos fueron su presa. Sobre pretexto de organizar un escuadrón de caballería, no quedó mula, caballo, yegua ni jaca que unos cuantos cuatreros no robasen en esos contornos que condujeron despois a Portugal e allí vendieron por cualquier dinero. Outra das medidas da Xunta é que se expropiasen todos os cabalos que pasaban unha altura para crear batallóns de caballería en cada provincia. Entón a acusación que lles fan é que levaron todos os cabalos canto sabía, prova de que se cumpliu. Bajo frívolos pretextos, cercaban as casas de campo, os pazos. Y que aquel que lo consideraban tuviese algunos ahorros, poniéndole en el pecho 2 bocas de fusil, no le quedaba otro recurso más que elegir entre vender la vida o entregar el poco o mucho dinero que querían poseer. Empezaron a expropiar a riqueza aos propietarios, aos grandes propietarios tamén. Esta insurrección que puede tener algún pensamiento noble o generoso, pero si lo hemos de juzgar por los resultados no tuvo otro objeto más que el robo
no apareciendo en la escena más que una gavilla. É dicir, non parece un pronunciamento de todos uniformados dándolle vivas á raíña. Outra descripción del católico do outro día. Ni las riquezas ni el nacimiento, nada de esto contaban estos hombres para seduciros. Enarboraron la bandera de su crimen, sin otro séquito que un centenar de hombres perdidos, bebedores, quimeristas, fumadores de profesión, y gente sin oficio o profesión y sin bienes. Es decir, pobres. Mais, as noticias de Galicia son satisfactorias. En Lugo e Santiago reina un terror pánico entre los revolucionarios. En plan, están acojonados e van a escapar. Pero claro, ¿qué están facendo os revolucionarios? Imponen excepciones arbitrarias a los moderados ricos y opulentos y ejercen una dominación tiránica en nombre de la libertad, dictadura do proletariado descrita por las súas víctimas. El desprecio y la indignación pública asusten y persiguen a aquellos descamisados regeneradores de la patria. Descamisados, pobres, regeneradores de la patria. Pronto pagarán su descabellada y temeraria osadía. Ben, isto é a expansión na prensa da revolución, o pronunciamento que se produce o 2 de abril con intención de que a raíña case con un candidato progresista, non nos coita ninguén. É dicir, só Santiago segue ese pronunciamento do 2 de abril en Lugo e fracasa a nivel estatal. É un pronunciamento máis que fracasa. O que pasa é que a situación aquí era tan tensa que acaba provocándose un tumulto social brutal, sen control, é moi plural, ademais non está nin totalmente dirixido polos nacionalistas, nin totalmente dirixido polos militares, senón que é, como vistes, como está descrito pola propia prensa, un tumulto social bastante importante. Ben, a partir do día 9, que Pontevedra se une á revolución, isto cambia radicalmente de cariz. Non é xa un pronunciamento só, senón que pasa a ser unha revolta popular en toda a región. E esta revolta popular vai creando institucionalidades, como son as xuntas locais revolucionarias, que se centralizan o 15 de abril nunha xunta central. A partir do día 9, o día 9 quizás a data máis importante de todas, porque é cando se dá a transición dese pronunciamento fallido, fracasado completamente, á revolución. Que acontece ese día? A Xunta está escapando de Santiago, porque o exército que envía a Coruña, que é onde quedara o que vía o capitán xeral que estaba na Coruña, acaba de entrar en Santiago, están en fuxida libre, tanto Solís como a Xunta de Compostela, a Xunta local de Compostela. Está todo perdido prácticamente, non hai nada que facer. E cando están escapando xa, supoño que en dirección a Portugal, porque están indo pro sur, chegan a Padrón e chega a noticia de que Pontevedra e Vigo, de repente, sen saber por qué, que se sumaron porque hai un jamado, un guardia civil de Portas, que se chama Manuel Buceta, que ia levando presos a uns estudantes desde a Estrada a Pontevedra, a uns estudantes revolucionarios, e non se sabe por qué, da noite para a mañán, esa noite, con eles, cambiou radicalmente de idea, entrou na cidade, a xente da cidade tomou as armas e tomaron a cidade de Pontevedra. Tan pronto toman Pontevedra, arrincan cara a Vigo, e xa antes de chegar a Vigo, xa chega a noticia de que os de Vigo tamén se suman. Entón, volven para arriba un exército de miles de persoas, onde están escapando os da Xunta de Compostela e Solís, que é o que fixera o pronunciamento. E tan pronto se coitan as tropas regulares, leais, a Madrid, que ven semellante cantidade de xente, bota a correr cara ao norte, cara a Coruña, para defender Ponte Sigüeiro. Sigüeiro onde se cruzaba para aquí, e onde estaba o capitán xeral. Entón, quere plantar en fronte ali. Esta é a noticia do estoupido de xuntas que vai haber despois de Pontevedra e de Vigo. Empezas a espallar por todos os lados, empezan a haber xuntas en Caldas, Padrón, Carril, A Estrada, Redondela, A Guardia, Bayona, Cambados e outros puntos. Pensábamos que eran poucos puntos lendo a Barreiro, pero ides ver despois, porque estivemos investigando nos arquivos históricos de Galiza nos últimos meses, é unha auténtica barbaridade, é prácticamente generalizado. Ben, isto que tendes aquí son ordes de busca e captura de revolucionarios. As descripcións son sombreiros de palla, zocos, pantalón tal, é dicir, son labrejos. E a máis din as parroquias das que son, de por riba, é dicir, son labrejos de parroquias. Está cheo delas nos boletins provinciais. Por exemplo, aquí dá os nomes, parece que sería un pouco máis, pero acusacións de rebeldía sempre son as mesmas. Rebeldía contra la reina, ou rebeldía contra la corona, sumarse a la insurrección del 15 de abril, fixados os nomes, todos estos son nomes de xentes, de distintos sitios, Viveiro, todos son así, Francisco Martínez, Mora Caballero, que é o que ordena aprender.
Isto é o que estivemos atopando en Pontevedra. No arquivo histórico provincial temos acceso ao arquivo do Goberno Civil, é dicir, todo o que tiña o Gobernador Civil, toda a información que recibía o Gobernador Civil, nós tivemos acceso a ela. Tivemos acceso aos interrogatorios da Policía, aos informes da Guardia Civil, aos informes dos infiltrados, aos informes concello a concello de quen participaba e quen non. Entón atopamos maravillas. Había máis de 3.000 documentos que estaban prácticamente sen tocar polos historiadores anteriores. Entón atopamos cousas como isto, por exemplo, o Concello de Meis, din, o alcalde que está escribindo os informes sobre os revolucionarios que houve ali, está dicindo que foi por necesidade, que se meteron no exército para esculparlos de alguma forma, por necesidade de que lle pagasen. Porque o Goberno galego, unha das cousas que fai é pagarlle un salario a todos os milicianos que se xumen ao exército revolucionario. E ademais darlle unha ración de pan, de comida. Se ti tes a tua familia morrendo ca fame, e ademais estás en contra do sistema tributario, favorece que te sumes á revolución. Entón, fala de gañar o dispendio. Por iso é a razón daqui que hai. Estes son listas, esta é a parroquia, este é outro, do Concello de Meis, dos revolucionarios, porque os alcaldes foron elaborando listas da xente que tomou as armas contra o goberno. A xente que tomou as armas contra o goberno era tanta que tiveron que facer a seguinte xogada as autoridades, pedido polo propio Gobernador Civil de Pontevedra ao ministro: por favor, que separemos entre os que digan que foi voluntariamente e os que digan que foron obrigados, porque senón vai haber un Cristo moito maior aínda do que houve. Entón, crea esa diferenciación de os que din que foron obrigados a coller as armas e os que din que foron voluntariamente. Bueno, máis listas, aquí vedes oficio, labrador, así son a maioría. Descripcións de... Bueno, hai descripcións incluso de pobre. Isto é de Mourente. En Mourente temos a Jacinto... non me acordo como se chamaba, Jacinto non sei que, bueno, por aquí non se ve nada tampouco. Bueno, vedes aquí, pobre, oficio labrador, pon tamén que traballa, está tan desesperado que traballa pola comida. Cando non lle pagan o xornal, traballa por comida para manter a familia. Bueno, isto é a estrada, estes son distintos nomes, e isto é as partidas. Créanse partidas armadas que deambulan polo territorio da provincia de Pontevedra, e isto é tamén moi importante. As ordes do goberno galego das autoridades revolucionarias. Non hai caos, non hai unha anarquía tampouco tan grande. Están obedecendo o articulado do 15 de abril e vese caso por caso e concello por concello. Expropian os capitais, fan as xuntas tal como deben organizarse, é dicir, cumpren, expropian os cabalos, pero están cumprindo unha serie de normas que están marcadas por ese goberno galego centralizado desde o 15 de abril. Estas dúas, por exemplo, falan de partidas de 50 homes, dúas partidas distintas de 50 homes que están cruzando o Forcaré e que están ás ordes de un é Benito de Couto e outro é Ramón Mourenza. Esta de aquí tamén é outros 50 homes e que cruzou tamén Mourente. Este cruzou Forcaré e esta Mourente. E esta que cruzou Mourente din que é a partida de Ponte Calderas, do Partido Xudicial de Ponte Calderas. E isto é moi importante, porque estes grupos que se van montando seguen a mesma estrutura que se usou contra os franceses. Os franceses xa sabedes que non nos expulsou o exército español, expulsou a xente de aquí organizado que se chamaba alarmas. Esas alarmas tiñen unha estrutura comarcal, é dicir, a propia xente xuntábase, collía as armas e atacábamos, ou organizábase para atacarlos. A estrutura que teñen estas partidas en Pontevedra é tamén comarcal, e parecese moitísimo a estrutura que tiñan as alarmas. Faraldo, no segundo número da Revolución, no segundo comunicado do goberno galego, vai recordar a como expulsamos os franceses e que agora hai que facer o mesmo cos novos invasores. É moi curioso tamén. Ben, isto é como se organiza o exército nesas localidades. Como se fan estas partidas? É o alcalde de Portas dicindo, bueno, perdón, non é o alcalde de Portas, é un abogado de Portas denunciando o que fixo o alcalde, que lle foi ali ao pazo coa xente todo para expropialo tamén, e como organizou todo o tinglado. Xuntou a xente, xuntaron as armas colas do concello, proclamouse comandante, o alcalde de Portas, e que ademais rondou as casas e aterrorizou os propietarios, rondándolle as casas para sacarlle máis cartos para a revolución. Este é como se expande isto. Outra cousa que detectamos: somos estudantes de Compostela os que se espallan, os estudantes de Compostela que cada un é dun sitio. Hai estudantes que son de Vila de Cruces, outro é de Lalín, outro é de Mos. Entón, eses estudantes que cada un é dun sitio son os que actúan de correos e de expansores de todas estas ordes e toda esta revolución. E aquí temos un que é un caso moi chulo, que é Xosé Carral, que
que é de Lalín, entra na feira de Lalín con dúas pistolas e un cabalo roubado, pegando tiros e dicindo que a unha revolución en Santiago é que hai que xuntarse para tal. Pasado o tempo, despois na represión, un informe que dan sobre ele. Unha yegua roubada, bueno. Agora se volve a ler outra vez, claro. E isto era a Coruña. Na Coruña contábase que a Coruña tamén se sublevase, pero o cabrón que tivestes aquí do capitán xeral, que era Villalonga, un sanguinario terrible, deprimiu, é dicir, cando Solís, por orden da Xunta da Jaleja, se aproxima a Coruña para sumala ao levantamento, non pretende atacala, pretende que desde dentro haxa unha movida para poder tomar a cidade e ele entrarse en derramamento de sangue. E sabémoslo porque na prensa, atrás, en el Imparcial do 29/6, en xuño, contando as jabanzas do ben que o fixo Villalonga para evitar que caíse Galiza entera nas mans dos revolucionarios, contan cuando el mismo Solís se presentó a la vista de la Coruña y los jornaleros se chamaban os obreiros, os que traballaban por un xornal eran jornaleros, y los no jornaleros también se agrupaban en la Alameda y querían ya dar el grito de rebelión. Solo la decisión del capitán general y el jefe político y un piquete que recorría las calles bastaron para aterrorizar las turbas y salvar la capital. ¿Qué fixo este cabrón? Colleu e creou un escuadrón de choque con sabres e cargou con sabres contra a poboación que estaba intentando rebelar a cidade e sumar a revolución cando se chegou o Solís. Estos son partidas armadas, guerrillas, en Lugo, a cabecilla Roberto Robles, capitán de Francos, con otro igual llamado Velasco, habían vuelto a salir de Lugo y discurrían por los pueblos causando vejaciones autorizados por la Junta para levantar gente, para chamar o levantamento da xente. Isto é en Ourense. En la mañana del 24, noticia que llegó de que 60 hombres armados venían de Quinzo, como llegar a chamar, por la carretera de Ourense para hacer el pronunciamiento contra el actual gobierno. Fixados que o día 24, Compostela cae o 23. É dicir, a batalla de Cacheres o día 23. Entón, despois, os pronunciados eran 25, e agora describenlos, isto por iso é moi valioso. Como eran estes rebeldes? Vestidos de diferentes trajes, non hai uniformes, con solo 10 armas, las más de caza, escopetas, que los dirigía don Basilio Mateo Aranda de Ourense e un tal Chicarro de Vigo, ambos oficiales retirados del ejército, aquellos de distintos pueblos y todos ya procesados por robos y otros delitos, pues acusando robo por expropiar a los ricos durante todo este periodo. Outro texto moi interesante. Muchos andan perseguidos, muchos. Hai infinitos que han tomado las armas por fuerza. Dixeron, a mí obligaron a tomar as armas. Eu estaba tranquilo na casa, viñeron a buscar, eu tenho un rifle na manga e dixeron, vete con nós. Estos días se anda firmando una exposición para que su majestad, implorando clemencia hacia aquellos particularmente que no han pecado con intención, pecado, sino cediendo a una fuerza superior. Es decir, que fueron obligados a tomar las armas. E es de esperar que sean, bueno, que sea por obra. Pero visto que cada vez había máis xente que dicía que fora obrigada, pasa isto. Teñen que devolver os cartos que cobraron por ser revolucionarios. É dicir, moi ben, vale que te obligaron, pero devolves os cartos que cobraches mentre eras un soldado revolucionario. E esa será unha das pruebas con que acreditarán que non entró en su ánimo sublevarse contra el gobierno de su majestad, que nada hicieron que no fuese cediendo el poder de las circunstancias. Devolve sus cartos, senón non te indultamos. Despois, probas de que o povo é quen provoca os levantamentos nas cidades e quen move todo isto, é, por exemplo, isto, o boletín del ejército 13/5, e Luis Lemi, comandante das forzas militares de Pontevedra, que non conta como perde a cidade, e conta gente del pueblo ya preparada se nos echa encima con fusiles e carabinas. Ou, na Revolución Gallega de Tetamal, neste libro de finais de comezos do 20, perdón, no que se volve a avaliar a Revolución Galega, contase, fulanito de tal se batió heroicamente al frente de un pelotón de paisanos e militares, na resistencia de Compostela, paisanos resistindo, é dicir, a xente resistindo contra a ocupación do exército realista que nos mandáramos de Madrid. Isto é unha novidade, son os segundos que ás veces fuxamos outro día en Ferrol. No arquivo histórico de Pontevedra, tamén no arquivo militar de Ferrol, atopamos isto. Este é o número que atopamos en Pontevedra, en Ferrol atopamos ainda máis. É a primeira vez que os ve alguén. É o boletín provincial de Pontevedra, pero feito polos revolucionarios. Como controlaban toda a provincia e a cidade, editaban eles o boletín provincial e mandaban a todos os concellos. O que di no primeiro punto, Junta de Gobierno de Pontevedra, bueno, isto é o manifesto do 15 de abril, o que aparece aquí. Galicia convertida en verdadeira colonia da corte, isto é o que aparece aquí.
E o que aparece aquí nesta primeira parte é todas estas forzas que temos repartidas por todos os lados vin de mañá xa, canto antes a Pontevedra, para poder descobrar, o que está dicindo aquí, e podermos organizar, porque así, ademais é moi simpático, é moi jalego, así dispersos non facemos nada quando ocurría. José María Santos, o de Xunta de Pontevedra, que nos está dicindo. Despois, na prensa, no Diario Oficial de México, e no Católico, fálanos de que unha das cousas que se decía que era a revolución era o pronunciamento inicial, se lembrades, era porque Enrique de Borbón era o candidato progresista para casar coa raíña Isabel. É unha das cousas que sempre se di. Enrique de Borbón era o candidato progresista. Enrique de Borbón, para empezar, saca un manifesto o 9 do 9 dicindo que ele non ten nada que ver con isto, que ele que non misturan de movidas e que non o calumnien, que nunca na vida quixo apoiar nada parecido a isto. E tanto é así que en plena revolución ten unha reunión con Narváez en Francia, é dicir, estamos todos nun hotel e quedamos a tomar un café. Entón, esa idea de que a Revolución Galega é o mantemento da idea de que a raíña case con Enrique de Borbón, a luz disto é unha auténtica tontería. É dicir, está Narváez, que é o dictador que nese momento deixou Istúriz, está en Francia, está tomando un café co infante Don Enrique en Francia, nese mesmo momento, 22 do 4, 22 de abril, en plena revolución, en Francia. Non é unha idea equivocada. Ese pronunciamento inicial ten tan pouco a ver, ou ten moito menos a ver coa revolución que se vai dar despois, tamén en cousas como esta. Esta é unha carta de Iriarte, isto é o que conta de Iriarte a Revolución Galega de Tetamancio. Iriarte era un partidario de Espartero, un progresista, que estaba exiliado en Portugal. A única persoa que lle fai caso ao pronunciamento de Solís fora de Galiza é Iriarte. Volve de Portugal e vai para Castela para facer ali tamén un pronunciamento por la reina libre, viva España e viva la Constitución e la democracia. E vai ali. O problema que acontece con Iriarte, cadra que as tropas que nos están mandando para aquí desde Madrid, con Concha a cabeza, mandan uns 7.000 soldados, e resulta que cadra que este está polo camiño, está en Astorga facendo o pronunciamento, vai se a pinza e acaba de decir, bueno, o pronunciamento dele é yo soy la Junta Central, obedecesme todos, porque soy moi importante. O problema é que Concha bate con el cando se ven chegando aquí e mete unha sumanta negra e desfalle completamente as tropas que ten ali. Entón corre para aquí, como un desgraciado, para salvarse, e chega aquí. Entón, onde nos Tetamanci, que unha das primeiras cousas que se lle ocorre é ir onde ao goberno galego, atende o Faraldo, para a súa desgraza ainda por riba, e dille, dame soldados que quero volver outra vez a Castela para estender o pronunciamento por toda España. E dille, non. Cando gañemos aquí, levas algúns e xa farás algo se queres, pero de momento imos gañar aquí, que é o máis importante. Iso é o que conta Tetamanci aquí. Entón, el pasa de todo e marcha para Portugal, pasa deles. E manda unha carta na que di que nos últimos acontecimientos políticos de Galicia ninguna parte ni mando é tenido, non tiene nada que ver con estes tíos. Nada de cuanto ha ocurrido de bueno o malo en aquel reino, bueno, non sei, como aí, después del rompimiento, se me puede atribuir. Es decir, eu non tiene nada que ver, ni menos he sido reconocido por aquellos, non me recoñecen, eles, nin eu a eles. Ni máis que eu un particular, un jamado que se sumou ao rollo que non ten nada que ver con nós. Entón, isto tamén é importante para marcar a diferenza entre o pronunciamento e a revolución. Bueno, vou acelerar porque me estou pasando un mogollón. Por último, o tema da participación popular. Di Barreiro no seu libro tamén, se en Portugal a revuelta foi popular eminentemente, foi militar en Galicia foi militar con apoio del paisanaje, pero de ninguna manera popular. É dicir, despois do que acabamos de ver, é capaz de afirmar que aquí non foi para nada popular, que foi simplemente militar, no seu libro do tal. Bueno, agora vou acelerar bastante, vale? O tema da independencia. Ben, os provincialistas estes, nos seus textos, escriben sobre que Galiza é unha nación e que debe aspirar a ser o que foi. Utilizan o pasado como símbolo do que debe ser, precisamente porque hai censura nese momento, non poden dicilo abertamente. En todos os xeitos, vemos cousas como esta, falta da unión, a centralización, el espírito nacional que pudiera ponerse para alcanzar el triunfo. Están falando de Galicia como nación todo o tempo. Está parado, sobre todo, é o máis claro o tema. É aquí a base sólida sobre a que a juventud construye de Galicia, bueno, la nación céltica ou gallega, isto é de 1842. La base máis sólida da independencia de los pueblos. Bueno, fixadvos a ver se vos soba isto. Estas y otras verdades que pienso arrojar a la faz de los tiranos me acarrarán persecuciones y disgustos, pero todos sus esfuerzos serán inútiles para imponer silencio a mis labios, que solo respiran libertad e independencia. Con dice de Soliares, de Rosalía.
só cantos de independencia e liberdade balbucearon os meus beizos. A que se vos parece? Se ledes Oriedras e ledes cousas de Faraldo, ides ver resonancias por todos os lados. Non é que copia Rosalía, pero hai transliteralidade do que está dicindo. É dicir, vese que sí que leu o que está dicindo este homem. Bueno, fixados tamén aquí, que é o que debe aspirar a Galiza? A inteligencia, riqueza, prepotencia e nacionalidade tamén. Adquirir a nacionalidade, conquistar a nacionalidade en 1844, 45, 46, non é ser unha autonomía ou que se recoñezan dereitos identitarios, é a independencia, non ten outra explicación. Ser unha nación, aspirar a ser unha nación nos anos 40, do século XIX, non é aspirar a un réxime federal ni cousas por estilo, é aspirar a independencia. Bueno, hasta que los parias sean hombres, hasta que Galicia alcance el lugar que está llamada. Cuando Galicia se llamó Sueva fue libre e independiente porque sus hijos se apellidaban ciudadanos. Isto é unha burrada, anacronismo total. En época sueva non eran ciudadanos ni nada disso. O que pasa é que está aplicando o que Faraldo dio ao principio. Poño no pasado o que nos queremos para o futuro. Digo así abertamente, explícitamente. Unha Galicia independente ten que ser a partir da creación de cidadanía. Bueno, outra cousa, ele ten unha carta na que di que en el porvenir, como escriben baixo censura de Narváez, non poden falar abertamente, entón que utilizan o adxetivo literario cada vez que falan de política, porque falan de anarquía literaria moitas veces, e moitas veces falan tamén de independencia literaria. Cada vez que fagan iso, hai que entenderlo como, polo contexto, hai que entenderlo como independencia. Esta é unha carta dos cataláns, de Balaguer, o pai da Renascença, a eles, a Mirao. A situación era que os cataláns estaban flipadísimos con este, hai un poema de Balaguer a Faraldo que parece un poema Che Guevara de admiración completa. Outra vez resuena, fixados, se estivese falando de independencia literaria de literatura non teria sentido ningún. Outra vez resuena el armónico grito de independencia literaria lanzado por nuestros hermanos de Galicia, agrupados alrededor de su hermosa bandera. Juventud gallega, tu visión es grande, o tan grande como difícil, que hace decir, lo vas a pasar muy mal, pero ¿por qué? Por escribir libros, ¿por qué vou pasar mal? E agora fixado vos isto, en verdade es que vos falei de que Mazzini nos anos 40 falaba de a xove Italia, e que a partir de aí aparecía a xove Bosnia, a xove Irlanda, ou Irlanda juvenil, ou xuventude irlandesa. Fixados que isto está en mayúsculas, Juventud Gallega. El Porvenir é periódico de la Juventud Gallega. Está totalmente na onda dese juventud relacionada co país que está dando por toda Europa, está na mesma línea, está recollendo as ideas de Mazzini. Bueno, vou pasar de comentar isto, que ten moitísima chicha, pero que se non vou mediar tanto que non vai dar tempo nada máis. E, bueno, máis claro que isto xa é imposible no propio Porvenir, a pesar da censura de Narváez, ao final acaban pechando o periódico, evidentemente. Al hablar de nuestra ilustrada juventud la llaman siempre con sarcasmo los gallegos, con un epíteto ignominioso y que debiera avergonzarnos. A todos cuantos nos injurian o desprecian, que no está dejando el día en que los gallegos sean, en mayúscula, nada más que gallegos. Esto dio exactamente un ano antes da Revolución. Ben, a prensa recolle, en Neutral, en 1946, en plena Revolución, recolle cal é o berro que dá a Faraldo, o discurso de Faraldo, para alistar xente, o encargado de alistar os estudantes, a milicia de estudantes, e resulta que a prensa recolle. Esta revolución é santa, esta revolución é la de Polonia e la Cracovia contra a Rusia de Madrid. Lembrade que está pasando nese mesmo momento a revolución de Polonia contra a Rusia. Está falando de que Madrid é o imperio e que nós somos a nación, é que é unha revolución sagrada. Despois, este é o segundo manifesto. O primeiro manifesto, agora que vai ser o número 3, mañá publicado por Nos Diario, hai tres comunicados do goberno galego. O primeiro é un de consenso, no que, por un lado, dicimos que Galicia é unha colonia, facemos todo articulado ultra indepe que vimos antes de anular os actos do goberno de Madrid, expropiar o Banco de España, suprimes a policía e a Guardia Civil, é como se lle deixasen a Breixo que legislase el sol. Faría unha cousa así, parece tal, pero despois polo medio tamén aparece Viva la Reina Libre e cousas polo estilo. Por qué? Porque é un texto de consenso entre a parte militar e estes revolucionarios. O segundo manifesto que os soldados xa non están en Santiago, van uns para Coruña e outros para Ourense, está o goberno deles sós, e eles sós botan por fora completamente. Aquí compáranse con Polonia, Italia e Irlanda, miradlos, aprendede de nós, así é como se fai. Non é verdad, diríxese ao povo traballador, non é verdad, labradores, é dicir, non é verdad, a que te estás dirixindo? O povo traballador. Non é verdad, labradores, que ya non o roban. Hombres e mujeres, isto é moi importante tamén, hombres e mujeres,
no propio manifesto, é dicir, nos anos 40 disto, se era chamativo xa que os irlandeses no 1916 puxesen homes e mulleres, no século XIX, nos anos 40, é bastante chamativo tamén. Por último, a nosa loita non é por rescatar, como fixeron os pais a Fernando VII, non é pola raíña, xo digo aquí, non é por rescatar o rei. Luchamos por conquistar un pedazo de pan para nuestra boca e unha patria para nuestros hijos. Xa non é por rescatar a raíña, senón que é que nos viñamos arriba de todo, e aí está, aprendimos a ser libres, É dicir, un manifesto tan independentista que a prensa entende perfectamente. Álzase unha nova bandera e a independencia de Galicia, o texto que vos din antes, compárense con Turquía, con Irlanda. Outra das cousas que indican o carácter claramente independentista é que unha das primeiras cousas que fan os soldados realistas cando entran na cidade é ir á praza da Quintana, que se chamaban a Praza da Independencia, e como son idiotas pensan que a Praza da Independencia era a independencia de Galiza. Entón pican a placa, cando a placa fai referencia á independencia dos franceses. Isto comenta o do Porto, en plan, hai que ser animal, hai que ser burro, mantendo a forma da cara, hai que ser pouco inteligente, bueno. O terceiro manifesto, me saltei esa parte. O terceiro manifesto, que vai publicar mañá, outra vez que vai publicar no diario, como os dicía, está redactado pola parte militar. Entón, ides ver rollos moi españolistas, por exemplo, el 2 de maio, de Madrid, e cousas polo estilo. Se supuxésemos que é a mesma persoa que está escribindo o segundo, que acaba de escribir o terceiro, pensaríamos que está moi mal da cabeza, porque é como se Breixo un día escribise iso e ao día seguinte dixese viva España. Entón, sabemos que está todo. O último, se entendemos o contexto, entendemos moitísimo millón. Ben. Despois de todo isto, a visión que ten a sociedade galega, por exemplo, este Aniceto coñecía a todos os protagonistas desta revolución, era da súa xeración, escribiu El Porvenir, coñeces a todos. Cando acaba Los Hidalgos de Monforte, que é a súa novela máis coñecida no século XIX, acaba en 1851, 5 anos despois, e di abertamente: en 1845 Galicia se viu agitada por iguales deseos de independencia. Non queremos ser máis que gallego, revolución, é dicir, está entendendo o 46 como independentista. O etnógrafo, antropólogo Alfredo Vicente estaba recollendo en Oca, na parroquia de Oca, na Estrada, cando atopa un personaxe superinteresante, que é o practicante, que lle chama o practicante, un médico que tivo que escapar para ali, un revolucionario do 46, que se refuxiou en Oca, e que actúa como practicante, e como escolante, como profesor, por rapaces da zona. Este personaxe, que lle chama o practicante porque fala moito, falando con él, recolle que lle di isto: somos 2 millones de hombres con lenguaje, costumbres, alimentación e gustos propios. Más tenemos de portugueses, y eso que es bien poco, que de españoles. No podríamos intentar un esfuerzo para hacer que fuese nuestra, exclusivamente nuestra, esa querida e única patria. Ese refuxiado do 46, esa é a súa ideoloxía. E recolle en 1875. Despois, Murguía, en 1856, Murguía viva a revolución, ten 13 anos, ve como saquean Compostela. Por certo, Compostela foi saqueada. Hai máis de 500 mortos, e ademais entraron nas casas, roubaron e fixaron todo o canto hai. Protestou o arcebispo, protestou todo o mundo, e foi un auténtico escándalo. Dite Damancio incluso que lle prometeu o saqueo Concha aos seus homes antes de entrar na cidade, que é unha barbaridade na Europa daquele momento. O saqueo entendíase nas colonias, contra os escravos, pero en pleno territorio dun Estado europeo practicar o saqueo dunha cidade era unha anomalía, prova de que non nos consideraban iguais. Vale, conta a Murguía: non queremos ser máis que gallegos, e dijo entonces, Dios el grito de libertad, tremolaron as banderas revolucionarias, era yo niño, cuando ese grito de libertad hirió mis oídos. Na casa de Murguía, na botica de seu pai, morre un revolucionario. E Murguía queda totalmente marcado por esa experiencia. Veo morrer diante dele. Entón, ele escribe 2 artigos despois recordando ese día. Isto é de José María Montes, que foi un revolucionario do 46, fai o prólogo do libro de Do Porto, do que vos falaba, na súa edición de 1869. De que fala? Do pronunciamento da raíña de... No, di: las tentativas de los pueblos encaminadas a conquistar su independencia, empeza así xa. E despois fala de que las naciones amantes de la libertad luchan una y otra vez por conseguir su libertad, su independencia. Está falando outra vez de independencia. Isto é Galicia Diplomática, de Bernardo Barreiro. Bernardo Barreiro é arquiveiro de Compostela. É o que ten acceso a todo o canto hai de documentación histórica en Compostela. E ademais viviu na época da Revolución Galega, porque escribe en 1883. E di o seguinte: desde el momento en que el pueblo gallego tomó parte directa en la revolución, varió el programa de un modo sensibilísimo. La Junta de Santiago publicó el día 10 el siguiente bando: esta Junta de Gobierno, como la primera que se ha puesto al frente de la revolución y en uso de sus facultades soberanas, ha tenido a bien decretar lo siguiente. Artículo único:
Se declaran nulos todos los actos del gobierno de Madrid desde el día 2 del actual. Pío Rodríguez Tarrazo, presidente, Romero Ortiz, como jalepista, vocal secretario. Galicia y España se declaraban en cierto modo separadas, y la primera, acordándose en su antiguo reino y su anterior grandeza cuando era libre, daba a su Junta de Santiago el título de soberana, que también tuvo en los azarosos tiempos de la Guerra Francesa, en los que se desgajaba la unión de los reinos españoles a causa de los grandes errores y desaciertos del trono. Es decir, estaba dicindo con total claridad que no momento en que entra o povo que participa, transformase nunha revolución independentista. Despois, hijos ilustres da Universidade de Santiago, recordando a Faraldo, chámalle separatista, fala de sanguinario, terrible. En Heraldo Gallego, en 1880, antes dos libros dos precursores de Murguía, o que lle atribúe Villares, por exemplo, a creación do mito de galeguista de Carral, din: y restos quedaban de aquella hermosa juventud literaria que había escrito en su bandera por mano de Antolín Faraldo, abajo las reglas, las escuelas y los maestros, y creado bravamente en 1846, no ya por el regente Espartero, non por los progresistas, sino por la independencia de Galicia. E dio tamén abertamente el Heraldo en 1880, é dicir, menos de 40 anos despois. E despois, Amador Montenegro fixo brotar na cabeza de Faraldo a idea de 1890, a idea de unha nacionalidade galega e da pluma do redactor del Porvenir de Santiago, aquelas frases nas que chamaba a Madrid cepo e que constantemente pon a cabeza algún pobo para ser de capital, e comparaba o berro que debían dar os galegos aos varsorianos contra os rusos, aos polacos contra os rusos. Ben, despois, en 1854, cando a Vica Alvarada, que o que inicia o bienio progresista no Estado español, lembrades de estudar no cole que levamos a cabeza con todos os pronunciamentos que había, para arriba, para baixo, uns e outros. Ben, o que é nos anos 50 é a Vica Alvarada, en 1854. Acúsanos a prensa madrileña de que as xuntas galegas realmente non están loitando por democratizar o Estado que gobernan os progresistas, senón tendencias de ciertas juntas de Galicia a hacer de aquel un reino independiente, outra vez. É dicir, outra vez tumulto, outra vez a mesma idea. Isto no 54, e no 55 hai unha reunión das xuntas galegas outra vez en Caldas, está Ruiz Pons son dos veteranos do 46, Ruiz Pons vai ser moi importante despois porque vai ser protector de Rosalía e de... non me acordo, de Aguirre, ou outros que estaban aquí de Conxo no 56. Ben, pois dice que nesa reunión se tratou da independencia de Galicia. Que din nesa reunión? Como marcha Espartero do goberno de O'Donnell, independizámonos. Porque cada vez que hai un mínimo problema, o recurso é sempre o mesmo. Ben, isto por pasar a toda velocidade. A repercusión disto na prensa internacional. Isto na alemán, bueno, a Alemanha non existe daquela, hai unha serie de... en alemán, vamos decir así, para acabar rápido. Vedes que aquí con 20.000 fusís, son os 20.000 fusís que nos mandan os ingleses para apoiar o exército galego, que isto non se fala pouco, pero bueno, a mandar un barco con 20.000 fusís. Isto é na prensa de França, hai moitas máis. Se nos fixades, cada recorte que puxen é dun periódico distinto, para non repetirlo, vale? En Francia, bueno, Ourense, Santiago, Na de México, paro só un momento nisto, que é outra anécdota que está cheo de historias isto por todos os lados. Esta é super chula. Unha vez acabada a revolución, levan a 300 revolucionarios presos nun barco camiño de Filipinas, creo que era, o de Guam, bueno, levanos para a casa de Cristo Bendito para castigalos. E resulta que polo camiño amotínanse, toman o barco e refúxanse en Lisboa. Lisboa acóllenos e son liberados ali. Esa historia que nos conta a prensa mexicana nese momento, tanto o Diario do Goberno de México como republicano. Despois, prensa estadounidense, que hai mogollón. Bueno, se vedes algo xa vedes que é todo así. Fixados que lle chaman todo o tempo insurrección de Galiza ou insurrección en Galiza. Prensa británica, aquí é onde máis hai unha animalada. Fixados que fala de 7.000 insurxentes, por exemplo. O exército revolucionario debería ter 8.000, máis ou menos é o que dice Tamarzo, e posiblemente fose así. Cada un é un período distinto, vale? Esta é moi simpática, para ver un momento. Esta é do 47, non é no 46, son todos do 46 menos esta, non tiene por que me fixo graza. No 47 en Portugal está vendo a revolución da Patuleia, e resulta que nun momento dado corren para Valença os progresistas e di a prensa británica:
para buscar a axuda de os seus amigos de gallegos. Isto tamén, daquela había moi pouca prensa ilustrada, este é a prensa de Londres ilustrada, e esta imaxe correspondese á noticia da Revolución en Galicia. Entón saen os tipos vestidos con soldados co uniforme que tiñan daquela. Ben, despois de terminada, de arrasada a Compostela e de bombardeada a Lugo, sabes que bombardearon Lugo, non? Despois, eso non sabe a xente. O mesmo día que fusilaron os de Carral, pola tarde, o capitán xeral desprazouse ata Lugo, estaba camiño de ali, como Lugo non se rendeu, ordenou bombardear a cidade con canóns. De feito, erosionaron a muralla, bueno, nunca se conta, pero dispararon máis de 70 proxectis. Bombardearon, ao final rendeuse, claro. Pero, bueno, isto é o que queda despois. Fixados que cando chega a noticia a España de que fomos derrotados, hai festas por todos os lados. Esta é en Murcia. En Murcia e Orihuela se ha celebrado con el mayor regocijo la noticia de la terminación del motín de Galicia. En la última de estas poblaciones hubo iluminación, foguetes, y el regimiento provincial de Valladolid tuvo una brillante retreta, ya un desfile, en términos de no poderse transitar por las calles por la mucha concurrencia. Estaba petado de xente para celebrar. Ben, mentre isto pasaba en España, aquí pasaba isto. Partidas de rebeldes, de guerrilla. Aquí nada acaba enterrado. Hai guerrilla nos montes durante meses. E, de feito, hai máis cousas, que isto é outra das cousas que descubrimos e que é superinteresante. Resulta que a reina ia casar o día 10 de outubro, e cando era ia casar a súa irmá tamén. E casaban unha con seu primo, como é habitual entre os borbóns, que moito facer iso, depois para o que pasa. E a irmá pequena casaba co candidato de Francia, co príncipe francés. 2 días antes, un tipo colle 2 pistolas e intenta matar o príncipe a tiros. Cáchano, e el di que unha era para o príncipe e outra era para ele. E a prensa di, vedelo aquí, na prensa francesa, o Memorial dos Pirinés, que está vinculado aos insurrectos de Galicia. Este de aquí, digo abertamente, toma parte das ocurrencias de Galicia. É dicir, é un revolucionario. Este de aquí aclara máis, e di que é o irmán dun pintor que lle dá clases ás fillas de Francisco de Paula. Investigamos isto, é Villamil. Villamil é un pintor galego do século XIX. O irmán de Villamil, que é este tipo, é o que intentou matar o príncipe. Isto acontece en outubro, pensada a revolución, Compostela saqueada o 23 de abril, os mártires de Carral o 26, Lugo bombardeado o 26, isto é en outubro. E agora, outra. Isto é un artigo de 1844 que ata hai pouco pensábamos que era de Faraldo, porque está super ben escrito, é un enclave socialista e ademais critica a de la Sagra por moderado, en plan, non queres falar claro de la Sagra, e métese con Colmeiro. Colmeiro é o gran teórico do liberalismo español deste momento, é o artífice das ideas da desamortización de Mendizábal, Madoz, todo iso, é ideoloxía económica de Colmeiro. Ben, hai un rapaz que escribe, un rapaz de la Sagra, no seu revista dos intereses materiales e morales, escribe no 1844, que é un chaval de Compostela, que está neste grupo de provincialista, neste grupo de socialistas de Santiago, e que é unha mente moi brillante e tal. E asinaba como A. de la RB. E claro, dixamos, debe ser un pseudónimo de Faraldo, aí na liña de Barreiro, de que non sabemos que é pseudónimo. Claro, pero non nos demos de conta, tai pouco, foi grazas a Eliseo, un historiador galego, que decía que el tamén pensaba ao principio, pero despois dose de conta, estas siglas coincidían con outras. E despois comprobamos que era así, que é Ángel de la Riva de Roando, e diredes vos, é iso que importante ten. Está moitísima, porque a primeira vez que hai un intento de rexicidio no Estado español, un intento de matar o rei ou a raíña, é en 1847, un ano despois da Revolución Galega, en maio. E que non perpetra é Ángel de la Riva de Roando. É dicir, un ano despois da Revolución, Ángel de la Riva de Roando, con 2 pistolas, espera na calle de Alcalá, en Madrid, con a raíña desde unha berlina, dispara 2 tiros que lle pasan rozando pola cara a raíña, ni Deus misericordia, cáchano despois, xúlgano, condenan a morte, préndelo, fai o toro, entre todo, non sei, eu viña con 2 pistolas de disparar no campo de tiro, bueno, fai a típica, non sei que fago aquí, non sei por que parou aquí a berlina, pero ti estaba dentro, sí, estaba con 2 pistolas, pero é que viña no campo de tiro, non sei, toparon as balas, toparon todo,
e condenan a morte, despois amnistía, porque se fai moi o tolo, pero indica que hai unha estrutura, mentre se están xulgando, chega unha carta ao xuiz que está xulgando ameazando de morte como o condene, ou seja, non é un jamado que está facendo el só, hai unha estrutura organizada e indica que hai resistencias organizadas despois e que están relacionadas con esta revolución e cun tecido organizativo que teñen, se non sei imposible. Estou acabando xa. Para acabar, ademais de todo isto, hai unha persoa que para min é increíble, que se chama Buceta, que é da lá da miña comarca, que é este guardia civil que tomou Pontevedra ao principio, que reúne a todo o mundo en Portugal, organiza-os como unha guerrilla e mantén a resistencia armada na raya durante meses. Para empezar, a relación con Portugal, Barreiro di que non hai relación ninguna entre a Revolución Portuguesa e a Galega, pero a prensa di que sí. É probable que sin el conocimiento de la atrevida a amotinarse los específicos habitantes del Miño, lo que sucedió en Galicia tamén pasou en Portugal. O que nos interesa isto? Aquí hai noticia de que están organizándose os que escaparon para Portugal, que están organizando ali, noticia de que é Buceta que nos está organizando, este Buceta, e envío de tropas, de todas as tropas que hai en Galiza. O capitán xeral ordena a todas as tropas que hai en Galiza que vayan para a fronteira porque están sufrindo ataques outra vez dos revolucionarios. Isto non sai no libro do Porto porque pasa en xullo e agosto, e non sai, pero mantivose a resistencia guerrilleira durante tempo. Este Buceta é tan interesante, que despois dan amnistía a todos os amnistiados pola boda da raíña que volven do Estado por íbenlles volver a Galiza. Teñen que estar en Madrid ou en outro lado. E a Buceta pasa exactamente o mesmo. Pero a Buceta isto pillou en 1848, en plena primavera revolucionaria de Europa, a que vimos antes, en Madrid. Entón, que pode suceder? Pois sucede isto. Organiza a revolta de Madrid. Organiza a revolta de Madrid, o berro de Viva a República, pois cae ali, o señor Buceta, tal. E ademais, no medio da revolta, disparalle a un general, a Ferocia, mata-o, e despois dispara contra o fundador da Guardia Civil, o Duque da Ahumada, e ese non o mata, pero dalle na cabeza un tal, é dicir, é unha auténtica máquina de matar, que aterroriza. Ben, conclusión de todo isto. Primeiro, xa acabo por fin. A narrativa historiográfica sobre os acontecementos de 1846 en Galiza padece fortes problemas canto a fontes e interpretación, sometida á armonización coa historiografía española, é dicir, inténtase todo momento que non contradiga a historiografía española, que é imposible, claro. Despois, segunda, compre diferenciar tres eixos que se mesturan e se determinan entre sí na onda revolucionaria galega daquel ano: o militar progresista español, o soberanista socialista e o popular de sobrevivencia. Terceira, se localizamos a diligencia revolucionaria galega na Europa da altura, comprobamos que coñecían e situaban entre as posturas máis avanzadas do momento e que o galego é un dos primeiros estouridos da baja de 1848. Frente ao relato romántico que finaliza en Garral, a resistencia e a represión perduraron en múltiples formas durante meses. E a última, é preciso mudar o paradigma de evolución gradual do soberanismo galego, de provincia a nación, por outro que apañe o independentismo socialista, feminista e revolucionario nos seus inicios. É nada máis. Obrigado. Todo el insulto aí. Menos Dani, que acaba de chegar un pouco e non se enterou de nada. Pregunta, falabas en plural, quería saber se tedes un equipo que está investigando isto. Teño moita xente que me axuda. Vale. En distintas áreas. Vale. Porque crea moita ilusión, é unha cousa... É como empezar a excavar unha pirámide cada vez que é máis grande. Por exemplo, onte o Eliseo estivo no arquivo militar de Ferrol. Sí, descubriu, ademais do boletín este que vos ensinei aí, que había 3 máis. E un está publicado o día 24, é dicir, despois de que caíse en Compostela. En ese aparece outra vez o articulado todo este superindependentista e o número 2 do máis tal de todos. Está publicado en Pontevedra. Gago tamén me axuda mogollón, Carlos Calvo tamén anda mirando todo o que ten que ver co socialismo europeo. Sí, hai bastante xente. Por fora dos antes de comentarios e tal, a ver, o tema de tal que nos chegou o 1856, como incremento, non sei que, se acaba de 40, que se debe a isto?
porque o Barreiro tampouco non é que sexa moi españolista, non? A que se debe esta versión live? Barreiro é un home da cultura da autonomía, é un piñeirista, entón o que fai é seguir os seus intereses. A creación dunha cultura que poida inserirse dentro da cultura do 78, do réxime do 78, sen ninguna conflictividade. Se ti aceptas que hai unha ruptura no ano 46, que participa o povo masivamente, e que ademais, en arriba, facendo con un desacato aberto, produce un efecto social, e feito vemos agora mesmo que estamos facendo, que non é nada desexable para manter a paz social no réxime. Entón, Barreiro non é un fascista, non é un centralista radical, pero sí que é un autonomista. Entón vai defender o discurso que lle conveña ao autonomismo, que é este. É algo folclórico que acompaña, porque Barreiro non nega que hai participación colectista, o que pasa é que reduce a mínima expresión, que acompaña. O principal é o militar. E o outro é como a gaitiña que soa de fondo, a música de Carlos Núñez, que acompaña o avance de outras forzas militares, pero non ten repercusión ninguna. Cuestiona o efecto do goberno sobre a poboación, cuestiona todo que é a parte tal. É máis, un dos últimos artigos que fixo na súa vida, antes de morrer, foi en Grial para decir que Berroaldo era inocente, que realmente nunca disparara contra a raíña, que fora todo un invento, que non sei por que inventaría alguén semejante historia, para amolarlo a él. É dicir, para quitar todo que sexa uso defensivo de violencia ou uso ou estrutura organizada para cuestionar o Estado desde unha posición de afirmación propia, el combate, pero sistemáticamente, en todas as publicacións que fai. Lín todo o que fixo sobre isto, alguma vez atarín varias veces o libro primeiro, o de levantamento do 77, é continuo e sistemático. Ten esa intencionalidade. Non é unha intencionalidade fascista nin centralizadora salvaxe, pero é unha de manter o statu quo actual. É dicir, é moi evidente. Isto pode crear un sentimento de orgullo, de se fomos capaces de facer unha vez, podemos ser capaces de facer outra. É o problema que ten. Houve un punto de fenda anterior, porque de Barreiro é dos nosos días, non? Por así decir. Estaba falando que nos meses posteriores, nos últimos anos posteriores, aparecía recortes en prensa, non? Incluso internacional, falando de ecos, non? Deses momentos. A xeración, digamos, anterior, o nacionalismo, dos anos 20 a 30, non? Do Partido Galegista e demais, se a xente quitas investigado algo, cal era o seu xeito? Como se ve isto despois? Sí. A partir de que Murguía escriba... Perdón que cheguei moi tarde, tampouco que vai ao contaxe. Non me contei. A partir de que Murguía escriba os precursores, vai asentar un relato. A ver, Murguía ten un problema. Non se pode ser moi crítico con ele, porque ao final a narrativa nacional que temos está construída por ele e por os autores do Rexurdimento. Pero Murguía ten un problema moi gordo con Faraldo e con todo o que é antes. Ele tense que afirmar como líder do movimento nese momento. Entón, non menospreza, pero quítelle mérito ao anterior. Faino un pouco tamén coa súa muller. Crea unha imaxe dunha deusa terranai encarnada no corpo de Rosalía, elimina a Rosalía real, combativa, feminista. Acabamos tendo unha caricatura maternal de patria. Con Faraldo fai o mesmo e ainda por riba metelle caña. Outro día, Antón Santos, cando entrevistamos para o documental, estivamos rindo un cachazo do foder suave que ten Murguía, por chamar de alguma forma, con respecto a Faraldo, que era o millor, era moi bo, pero Cajona non sabía o que estaba facendo, e todo o tempo, como mételle caña, botándolle flores ao mesmo tempo. Ten esa posición. Entón, Murguía, por exemplo, no artigo do 56, bótalles en cara a todos os que estiveron á fronte da Revolución. Antes diciades, non queremos ser máis que jaregos, e agora calades, chamalles cobardes. Entón, eleva a parte militar. De feito, o tema dos mártires de Carral é Murguía, un dos grandes impulsores. Fronte, por exemplo, a Viceto. Viceto dicía que non lle interesaba nada disso, porque a Revolución consideraba noutra clave, na clave de Faraldo. Viceto é a xeración de Faraldo. Viceto ten un pensamento, ata o último momento, cando fala de Faraldo como un independentista. Cando nas súas novelas fala, eu contaba o Renales, o outro día unha referencia en Ferrol, e conto tamén a súa obra sobre Viceto,
cando Viceto describe 10 anos despois como é a Coruña, falando da Coruña de 1200 anos 40, di que no Teatro Rosalía de Castro, que se chamaba así, que se falaba xa de socialismo, nas bancadas, de independencia de Galiza outra vez, e de feminismo, que estaban chegando, non se chama feminismo Viceto, é como interpretar Renales, pero que xa está sacando eses temas nesa sociedade. Viceto é a mesma xeración, e non temo de Carral, por exemplo, é unha cousa de Murguía. Para armonizalo, porque Murguía ao final acaba entrando na estrutura do progresismo español do seu momento, para armonizalo coas súas posturas tamén, que Viceto non o fai. Entón, temos agora mesmo unha contradición super interesante, que é, temos un monumento aos mártires progresistas españois da parte do movimento, que ao mesmo tempo está feito por unha parte do galeguismo que se integrou nese momento, claro, pero que borra toda a parte civil nacionalista do mesmo. Entón é curiosísimo, non? A situación que nos vemos agora mesmo. Outra cousa, aos de Carral non nos matarían na vida se só fixesen un pronunciamento. Mátanos, e mátanos apresuradamente, mentre os están xulgando e interrogando, chega a orde do capitán xeral e acaba de xa coa pantomima de xuizo e liquidades dunha vez, e paran os interrogatorios e se levan a matar, porque están acojonados, perdón pola expresión, porque ainda non derrotaron a revolución, están en camiño de Lugo, Pontevedra e Vigo ainda están en pé, entón é escaramento exemplar para que isto se veña abaixo canto antes, por pánico, non porque fixesen un pronunciamento, e feito totalmente irregular, é o fusilamento colectivo máis masivo de todo o século XIX, é por algo, é polo medo que teñen a revolución que está vendo nese momento, non polo pronunciamento en si mesmo. Eso é a contradición que temos agora mesmo. A partir de Murguía, o relato camiña cara ao outro lado. Despois o Barreiro e xa me chesou. Mas non estamos ao principio, pero bueno, é un pouco geno. No, estaba pensando nese sentido o da data, pues claro, que se conmemora polo propio soberanismo e o 26 de abril, ti mesmo vas para matar en Carral, bueno, que temos que sentir, pero de cara a, bueno, facer esta relectura que agora sabemos con toda a información que hai, claro, sería, é o que iba a decir, sería o propio 15 pola manifesta. É unha anomalía, vos pensade, igual que a nosa, as independencias latinoamericanas, que son unha cousa moi parecida. A independencia, por exemplo, da Argentina, no Río da Prata, bueno, non empeza como unha revolución independentista, empeza como a Xunta de Galiza contra os franceses, que se volve soberana. En Argentina pasou mesmo que o Reinato de la Plata, volve se soberana, pero en nome de Fernando VII. Os argentinos conmemoran hoxe en día a Revolución de Maio, que é unha revolución feita en nome de Fernando VII. Non é unha revolución abertamente independentista, conmemoran ese día. Nos, aquí, en vez de conmemorar o 15 de abril, que nos proclamamos soberanos, proclamamos o goberno, anulamos os actos do goberno de Madrid, articulamos o que lle chama a prensa de Madrid Constitución Gallega, nós o que celebramos é que mataron os militares que nos axudaron nese movimento o 26 de abril, que é despois. Conmemoramos a derrota e o sacrificio. En vez de conmemorar unha victoria, é moito tamén do carácter dun pobo. Se un conmemora unha victoria, case como ánimos, en plan, volvemos a facer cando queiramos, isto é facilísimo. Se un conmemora a cantidad de hostias que nos dan, o que estás interiorizando, e cada vez que levantamos cabeza, vai nos cair outra. É como o que pasa no 36. Conmemoramos que Bóveda xela no xuizo e que fusilan. Temos unha altura moral superior aos nosos verdugos, porque somos moi cristianos, porque son máis cristián que vamos, de mártir do século III de cabeza, vamos. E aquí estou eu que morro pacíficamente pola causa. Claro, se en vez de conmemorar iso, conmemorásemos, por exemplo, a resistencia armada de Xoan Xesús González, en plan, non poño outra factura, eu collo as armas e loito contra os fascistas. E máis resisto, e con orgullo e todo iso. Ou que a guerrilla galega foi a que máis resistiu o fascismo de toda Europa, acaba nos anos 50, comeza no ano 36, é dicir, non hai ninguén en todo o continente que resistise tanto o fascismo como a nosa guerrilla, como a guerrilla galega. E en vez de conmemorar iso, conmemoramos que lle ponemos outra facula e que morremos como a cans cada vez que levantamos a cabeza un pouco, veñen outra vez por nós. Isto é o mesmo, conmemoramos en Carral, que nos van dar unha tunda cada vez que levantemos a cabeza, en vez de enorgullecernos de que proclamamos un goberno soberano o 15 de abril. E é terrible iso. E moito menos. Non hai ningún máis. Pois para. Muchas gracias.